Ben, bos días a todos e a todas. Hoxe deberían de estar na tribuna de convidados os traballadores, representantes dos traballadores do Servicio Público de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Non nos foi permitido porque dis que non, os nosos convidados non respetaron as normas na Cámara no último pleno. Houve unha señora que dixo algo respecto do cambio de postura do señor Feijóo con ENCE. Con moita razón tiña esa señora. Se eso non entra, señor Dorado, xa lle chamaron a atención onte. Estáse poñendo moi revoltoso. Señor Sánchez, a cuestión. Os cidadáns violan as normas da Cámara cando din verdades. Violan as normas da Cámara cando din verdades. E cando aquí escoitamos mentiras, cumplen perfectamente coas normas. Entón, o que está mal son as normas. Nos queremos fundamentada a loita por unhas condicións laborais, si todos os días, e por eso che pagan, si, que unhas condicións laborais dignas para traballadores e traballadores, en calquera que sexa o seu traballo. Por eso saímos de Alemania do Leste, antes de que caera o muro. Por eso saímos, como dixo o señor Feijóo, que estábamos en Alemania do Leste, e saímos para evangelizar os obreiros. Mentras nos estábamos en Alemania do Oeste, este grupo, ganadoxía, co que dixo o señor Feijóo, estaba co réxime franquista e aínda siguen co réxime franquista. Aínda fai pouco, en Lugo, o PP votou en contra de retirarlle os honores ao señor Franco. E nós, mentras isto fai o Partido Popular, mentras hai alcaldes que fan apoloxía de Franco e contra as víctimas franquistas, nós temos que escoitar que diz que salimos da Alemania do Oeste e que as nosas políticas son das da Alemania do Oeste. Está moi ben. Despois oféndense cando se les chama fascistas, franquistas, etc. Nos temos que aguantar esas cousas do presidente da Xunta de Galicia. Non sei se correteades. Decídelos aquí públicamente. Eso sí. Falando de Alemania do Oeste, nunha contestación á pregunta sobre desemprego. Sí, señor. Ten que falar de Alemania do Oeste cando lle contesta este grupo polos datos de desemprego en Galicia. Como decía, creímos fundamental a loita por unhas condicións laborais dignas para traballadores e traballadoras en calquera que sexe o seu traballo. Creemos, ademais, nun sistema público de defensa contra incendios, homoxéneo, homoxeneizado, profesionalizado, no firme convencemento de que é máis eficaz, máis barato e máis xusto. Con estas dúas premisas traemos hoxe ao Parlamento Galego unha iniciativa moi concreta que xa se debatiu, a iniciativa do Partido Socialista de Galicia, do BNG, na comisión, xa que simplemente os grupos da oposición trasladamos unha reivindicación dos traballadores deste Servicio Público Galego de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais porque a consideramos xusta, oportuna e necesaria. Un persoal que ven desempeñando de xeito profesional eficiente o seu traballo nunhas condicións, en moitos casos, de precariedade a todos os niveis. E non estamos falando dunha actividade calquera. Estamos falando, en moitos casos, de xogarse a vida apagando lumes, en condicións duras e durante moitos anos. O quinto convenio colectivo único para o persoal laboral da Xunta de Galicia recolle no acordo de condicións especiais de traballo do persoal da prevención e defensa contra incendios forestais da Xunta de Galicia, no apartado 3.18, compromiso do cambio da denominación da categoría deste servicio. Este compromiso atinxe a peóns conductores, xefaturas de brigada, vixiantes móviles e de conducción de motobombas, os cales pasarán, segundo recolle, o acordo a condición de bombeiros forestais. Malia que a Xunta suspendeu diferentes aspectos deste convenio colectivo, este acordo, o que acabo de mencionar, segue en vigor e dende hai 5 anos agarda o seu cumplimento. Segundo se desprende dos informes anuais da área de defensa contra os incendios forestais do Ministerio de Medio Ambiente, este colectivo ten desenvolto unha ixente laboura cunha acreditada profesionalidade e eficiencia na prevención e loita contra incendios, contra os lumes que asolan este país. As súas tarefas preservaron e preservan vidas humanas, o medio natural e mesmo bens económicos. A normativa estatal tamén ampara esta conversión no decreto 1591/2010 de 26 de novembro, que aproba
A clasificación das ocupacións se recolla de bombeiro forestal, sendo as comunidades autónomas as que estenden o recoñecemento a devandita categoría. Xa teñen feito Extremadura e Aragón. Recoñecemento que, ao noso entender, non é só de xustiza, tamén serviría para que este colectivo profesional poida aplicar o coeficiente legal de reducción de idade de xubilación ou o paso a unha segunda actividade en atención ás moiduras exixentes e insalubres, ás veces condicións do seu traballo cotián. Trátase de prestar un servicio máis seguro, mellor e de respeto aos traballadores, adaptando as condicións laborais ao seu traballo real. Por eso, nós, o Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, instamos a Xunta a que faga efectiva a previsión recollida neste convenio colectivo para o personal laboral da Xunta de Galicia. E facer efectivo, polo tanto, o compromiso de cambio de denominación das referidas categorías a bombeiros forestais. Segundo os propios traballadores, suporía unha mellor formación, profesionalización do servicio, para non estar infrautilizado, como eles mesmos din, a día de hoxe, facultaría a peóns, conductores de motobomba, xefes de cuadrilla, para participar en labores de extinción de incendios en núcleos rurais. Ter esta clasificación tampouco implica cambios salariais, nin máis niveis de cotización, pero sí recoñece, como xa decía antes, que o recoñecemento de determinadas enfermedades laborais, a anticipación da xubilación para un traballo moi duro, que xa non se presta do mesmo xeito cando se chega a certas idades, e tamén supón recoñecer a categoría profesional dun colectivo que, mentras está contratada moitas veces, como peón se están desenvolvendo unhas funcións que están expostas a un máximo risco. Estas son as razóns: defender os dereitos dos traballadores a ter unhas condicións dignas de traballo, algo que parece non estar moi de moda nos gobernos actuais, nuns tempos nos que se recurtan salarios, se empeoran as condicións e calquer mellora é calificada como un luxo que non nos podemos permitir. Nos creemos que o luxo que non nos podemos permitir é convertir un dispositivo profesional nun dispositivo coordinado, privatizado e donde entran empresas a facer negocio, defendendo, polo tanto, un modelo público profesionalizado, máis efectivo e máis barato. Estas son as razóns, como se non fora suficiente razón o simple feito de cumplir co convenio colectivo asinado. Nada máis, agardo, xa que non se trata dunha discusión sobre o modelo de loita contra os lumes, sino como unha cuestión concreta que se fale e se opine, polo menos, en algún momento, desta cuestión concreta que nos pedimos. Nada máis e moitas gracias.